Boas tardes, chámome Iria Otero e hoxe vou falar sobre os dous de sempre de Castelao. Este foi un home nado en Rianxo en 1886 que de pequeno viaxou á Arxentina cos seus pais e en cuxo viaxe despertou o interese pola pintura. Chegado a Galicia, matriculouse na USC, obtendo moi bos resultados, recibindo medallas e participando en diversos proxectos e publicacións xornalísticas. Tras un desprendemento de retina, obtén o cargo de profesor auxiliar de debuxo e tempo despois viaxa a Francia, onde redacta a súa experiencia, que posteriormente sería o seu primeiro libro, chamado Diario 1921. Tras varias viaxes e escrituras de libros como, por exemplo, As cruces de pedra na Bretaña, Sempre en Galicia, etc., foi escollido como deputado e percorreu diferentes países, ata finalmente morrer en Buenos Aires intentando agrupar aos deputados galegos no exilio. Ben, pois agora imos falar da obra dos dous de sempre. Esta historia comeza falando da infancia de dous rapaces. Pedriño, un rapaz preguiceiro, de familia pobre, con obsesión pola comida, fracasado, pero que tampouco intenta mellorar a súa vida, xa que conta ca axuda da súa tía Adega. E tamén está Rañolas, un neno eivado de pernas dende nacemento, tamén de familia con poucos recursos, xa que descoñece a seu pai e súa nai é alcohólica, pero a diferenza do seu amigo, el si ten iniciativa de mellorar a súa vida. A novela continúa narrando as distintas dificultades cando ámbolos rapaces se separan para formar as súas vidas independentes. Pedriño, sendo conformista, intenta asentarse buscando diversos traballos e finalmente facéndose pai, mentres que Rañolas atopa diversos problemas principalmente de cartos e traballo. Tras un longo tempo reencóntranse, pero que pasou finalmente con eles? Ben, pois se o queredes saber, anímovos a ler este libro. En canto a opinión persoal, podo dicir que é un libro cun tema principal moi interesante, facendo referencia a como é a vida de sinxela ou de complexa, tendo diferentes personalidades. E recomendaríallo a unha persoa que lle gustasen as historias sobre as dificultades da vida e como acadar unha mellor.